A Garda Civil investigou a un veciño de Boiro como presunto autor dun delito de estafa e outro de usurpación de estado civil. Esta persoa presuntamente realizaba transferencias dende a conta bancaria dunha veciña. O equipo de estafas telemáticas da Garda Civil da compañía de Noia investigou a unha persoa como presunto autor dun delito de estafa e outro de usurpación de estado civil. Os feitos socorreron a raíz da denuncia interposta por unha veciña de Boiro nas dependencias da Garda Civil da localidade. Na mesma comunicaba que se tiñan realizado unha serie de transferencias dende a súa conta bancaria sin a súa autorización por un importe de 2.115 euros, costandolle ademais ao seu nome unha tarxeta bancaria que non había solicitado ni estaba no seu poder. Na cal se tiñan realizado cargos por un valor de 146 euros. A Garda Civil investigou os feitos en aras de constatar a veracidade e a identificación do autor ou autores no seu caso, No transcurso da investigación, os efectivos desta unidade corroboraron a existencia das mencionadas transferencias e da tarxeta bancaria. Tran a minuciosa da información, a Carta Civil logrou identificar o autor dos ilícitos, resultando ser un veciño da localidade coñecido da víctima, aproveitando dita circunstancia para recabar os datos persoais, facendo uso deles para a realización de transferencias e a contratación da tarxeta bancaria. A Garda Civil procedeu á investigación desta persoa como presunto autor dun delito de estafa pola realización de transferencias e cargos na tarxeta e outro de usurpación de estado civil polo uso de datos doutra persoa para a contratación dunha tarxeta bancaria.